Galicia cerra o 2023 con 88 persoas falecidas en accidentes de tráfico. Son dous menos que o ano pasado, segundo indica o balance de seguridade vial do Ministerio de Interior. E, en concreto, na provincia da Coruña, foron 26 as persoas que perderon a vida en sinistro nas estradas. As saídas de vía seguen sendo o tipo de accidentes onde máis falecidos registran, acabando os 49, mentres diminúen significativamente as colisións frontais pasando de 18 a 9. Iso sí, aumenta o número de usuarios vulnerables como peóns, ciclistas ou motoristas que perderon a vida no 2023. O ano onde a franxa de idade que máis registrou mortalidade foi a de 65 a 74 anos, con 14 persoas falecidas, sete máis que no 2022. Dos 88 fallecidos nas estradas galegas o ano pasado, 69 eran homes e 19 mulleres.